O coronavirus ten cousas positivas, como por exemplo a gran ola de solidaridade cidadá. Todo o mundo quere aportar, todo o mundo quere facer algo, sair á fiestra, á ventana, ao balcón e dar o mellor de si. Pero xa é suficiente, xa chegou, porque hai xente cantando Ola don Pepito, ola don José, hai xente tocando Paquito Chocolatero, hai xente exercendo de DJ, si, máis DJs, o que nos facía falta, hai xente xogando o bingo, hai xente dando clases de aeróbic, hai xente xogando o veo, por favor, imos cambiar isto, imos cambiar o de aportar por apartar. Así que apartádevos da fiestra, apartádevos da ventana, apartádevos do balcón e quedade na casa tranquiliños. E máis, eu vou propoñer o cancelo, eu quedo na casa, pero vou no completar. Eu quedo na casa sen dar a brasa. Home, por favor. Lleguen al sol, en ellos está la verdad. Que canten los niños que vivan en paz y aquellos que sufren dolor. Que canten por esos que no cantarán porque han apagado su voz. Yo canto para que me dejen vivir, yo canto para que me sonría mamá, yo canto por el que el cielo sea azul y yo para que no me ensucien el mar.